Escoita xa que vai comezar Radio Sintónica, Radio Carcamal, Radio Carcamal, Radio Carcamal, a do Torreilla e Radio Carcamal. Radio Carcamán, a radio do Colexio Ceip Torreilla. Ola, son Carlos e os meus compañeros son Zule, Daniela e Leon. E hoxe íbamos contar unhas noticias moi interesantes. Ola, hoxe os vou contar unha noticia sobre o Cineclub Entre Cortiñas. Vai ver un ciclo alemán de películas como, por exemplo, M, o vampiro de Düsseldorf, que é o xoves 12 ás 8 da tarde. Ropesistema, que é o xoves 26 ás 8 da tarde. Pero tamén hai unha o marzo, xoves 5 ás 8 da tarde. E ata aquí a miña noticia. A semana pasada caeu un raio na illa de Arousa que provocou danos como a destrucción dun muro, tamén foise a luz, destruíu un tellado e deixou moita xente moi asustada. Tiveron que vir os bombeiros e unha ambulancia por un ataque de ansiedade. Ola, son Zule e hoxe vouvos a falar sobre os partidos do CB Dorna. O sábado xogarán ás 10 da mañá o Dorna Restaurante Meca contra o CLB Azul no Colexio Torre. Ás 12 da mañá o Dorna Areoso Callasú contra o Meco no Colexio Torre. Ás 4 da tarde o Dorna Varadoiro Xufre contra o Baltar no pabellón de Baltar. Ás 4 da tarde o Dorna Aldea Restaurante Vinoteca contra Tigers no Colexio Torre. O domingo ás 12 da mañá, o Dorna Boa Vida Gastrobar contra o Peixe Galego na Raña. Ás 12 da mañá tamén, no Dorna Pastelería Praza contra Peixe Galego no Colexio Torre. E ás 5 da tarde, o Dorna Taberna Os Barrales contra Seguros Real e Carril en Forte Carmoa 2. Ola, o sábado, o sénior, ás 5 e menos cuarto xogará no Salvador Otero. O xuvenil xogará a 1 da tarde na Merced. Os cadetes xogarán ás 10 na Bouza e os veteráns xogarán ás 8 en Nogueira. E por último, o domingo, o equipo femenino jugará ás 4:30 na Bouza. Ola, e agora os vou contar unha boa noticia. O 13 de febreiro é o Día Mundial da Radio. ¡Felicidades! Ola, sabíades que a Torre Eiffel pode aumentar a súa estatura en verano? E iso é debido á expansión térmica de hierro e a estructura pode aumentar a súa altura uns 15 centímetros nos días máis calurosos. E logo se contrae no inverno. O mellor é que os enxeñeiros tiñan en conta este suceso. Outro dato curioso é que o raio máis largo registrado tuvo unha longitud de 767,6 km, cubrindo 3 estados de Estados Unidos no 2020. E por último, huracanes enerxéticos. A enerxía dun huracán pode ser equivalente á mitad da capacidade eléctrica mundial. Ola, vouvos a informar sobre o Obradoiro de Entroidos Tradicionais. Será o día 9 de febreiro e ven un home chamado Xosé Manuel Seixas, organizando o equipo de dinamización lingüística do colexio. Ás 10:05 van infantil, primeiro e segundo. Despois, ás 11:55, irán terceiro e cuarto. E ás 12:15 irán quinto e sexto. A semana que ven empezamos cos mandadiños do Meco. O Meco este curso propónnos unha viaxe con souvenirs de todo o mundo, vainos facer un traxe. Para comezar a viaxar, o pescozo has de adornar con flores de Hawái ou colares de Masai, gravatas ou bufandas, o luns será moi guai. O martes cambia de cara, cunha máscara veneciana ou cunha maquillaxe hindú na túa faciana, uns bigotes ingleses ou o que che dé a gana. O mércores na cabeza algo terás que poñer,
un sombreiro chinés mexicano, unha boina de escocés, ou fai o teu liborio e xa o tes. O xoves ti podes elixir a indumentaria que vas levar, escolle o teu disfraz e a cole a entroidear. Para rematar a viaxe, cada curso que o seu disfrace. Desfilando benres pola Arousa, armaremos unha boa troula. Temos unha noticia de última hora. O noso veciño, Marcos Nine, estará nominado aos premios Mestre Mateo. Bueno, xa terminamos o informativo. Espero que os haya gustado as noticias. Adeus!